O deporte vai moito máis aló da competición. É saúde, educación e benestar social, e require investigación e coñecemento aplicado. Hoxe visitamos o CIDEGA, o Instituto de Investigación en Ciencias do Deporte da Universidade de Vigo, para ver como a ciencia e o deporte se unen para mellorar a vida das persoas. Marián, que é o CIDEGA e cal é o seu principal obxectivo? Pois o CIDEGA é un centro de investigación da Universidade de Vigo que nace para dar resposta aos retos actuais que ten a actividade física, o exercicio físico e o rendemento deportivo. O seu principal obxectivo é converterse nunha plataforma de referencia para xerar coñecemento científico nos ámbitos da educación, da actividade física, do exercicio físico e do rendemento deportivo. Con elo, buscamos mellorar a calidade de vida da sociedade baseado na evidencia científica. En que proxectos e iniciativas está actualmente a traballar o Instituto? Pois o CIDEGA neste momento susténtase en 3 piares básicos. Por un lado, na xeración de coñecemento científico, basado en estudos que teñan repercusión sobre a actividade física, a educación física, a saúde das persoas e o deporte, xerar estudos de calidade. E, por outro lado, no desenvolvemento de estrategias tanto de adestramento deportivo como tecnolóxicas aplicadas que nos permita establecer colaboracións con institucións públicas e privadas, con federacións deportivas, con clubes, etc. E un tercer piar que ten que ver ca consultoría, na que ofrecemos servicios a institucións tamén públicas e privadas que nos permiten xerar redes de coñecemento en torno ao deporte e a actividade física. En materia educativa, como traballa o CIDEGA coa formación de profesionais e estudantes? Pois buscamos garantir a formación deses estudantes sempre baseados na evidencia científica. E en evidencia científica tamén é certo que de calidade. Para eso, buscamos ofertar programas de doutoramento e de formación continua e os mestrados, que teñen ademais un obxectivo claro de innovación científica. De cara ao futuro, cal é a visión estratégica do CIDEGA? Pois consolidar unha cultura científica de calidade en torno á actividade física, o deporte e o exercicio físico, de tal xeito que todo o que aquí se xera poda ser trasladado á sociedade, que exista un vínculo directo e facilitador da ciencia ás necesidades sociais. E para rematar, cal é o papel que xoga o CIDEGA dentro da Universidade de Vigo? Pois consideramos que o CIDEGA ten que desenvolver un papel significativo á hora de xerar unha base científica en torno á actividade física e o deporte. Unha base científica de calidade, abundante, pero que tamén sea capaz de trasladarse ao ámbito da sociedade, ás necesidades da sociedade, que sea capaz de dar resposta aos retos que agora mesmo a sociedade ten desde o punto de vista da saúde, do exercicio físico e da práctica de actividade física.